Os médicos do Centro de Saúde de Ribeira concentráronse pola falta de persoal no municipio. Os facultativos piden solucións para poder garantir unha atención de calidade aos pacientes. Por unha atención primaria digna no Barbanza, con este lema mostraron o seu sentir os profesionais sanitarios do Centro de Saúde de Ribeira. A falta de médicos de atención primaria no municipio está a afectar o servizo que se presta e os propios facultativos dende hai meses. Por iso, esta mañá, ás 12 do mediodía, os facultativos concentráronse ás portas do Centro de Saúde ribeirense. O problema é o que leva pasando desde hai meses en este centro de saúde. Hai actualmente dous cupos que non teñen médico, que son en torno a 3.000 pacientes, non teñen ni siquiera médico asignado. Hai tres médicos máis que teñen unha baixa prolongada, que non sabemos cando vai a haber incorporación ao servicio, si é que hai. E actualmente, ademais, por permisos varios, están tres nos centros periféricos que non están no día de hoxe. Hai un único médico nos centros periféricos atendendo a población dos tres, o sea, de Aguiño, Corrubedo e Palmeira. A médica sinala que a situación é insostible, xa que só están cinco médicos de mañá e dous de tarde. En un centro onde debería de haber 18 profesionais, que se leva mantendo desde hai meses e nadie nos pregunta siquiera, o sea, xa non é que non nos den unha solución, sino que ni siquiera plantexan que aquí haxa un problema. Hai, contando, máis de 6.000 personas que non teñen médico. Cada día van aún sobrecargando as axendas dos que sí estamos en detrimento da asistencia dos nosos propios cupos, porque eu, mentres que atendo os cupos dos demais, non estou atendendo ben aos meus propios pacientes, e aquí nadie pon encima da mesa absolutamente nada. Situación que prevén se manteña no medio prazo, pero apunta que en menos dun ano hai previstas mínimo 6 xubilacións e ningunha incorporación. Houbo promesas de que mandaban a alguén na anterior OPE, nadie quiso a plaza de Ribeira, e non só nadie colleu as dúas plazas que ofertaron en Ribeira, sino que dous dos compañeiros que estaban traballando con nós se marcharon a outros servicios. Co cal, lonxe de ganar dous facultativos, nos quedamos con menos 4. Os médicos que están a traballar dobran ou triplican quendas para garantir un mínimo de asistencia. Pero non é unha asistencia nin correcta, nin digna, nin para o profesional que traballa, nin moito menos para o paciente que a asume. O sea, estamos dando unha asistencia que non é a que lle corresponde ao paciente. Absolutamente pésima. Non hai un seguimento do paciente. Isto por non falar que toda esta mala cobertura recae na cobertura, ou sea, no profesional que está cubrindo agora mesmo o PAC. Hai que acordarse tamén da cobertura de PAC. Cando os cupos non están ben cubertos, isto recae na cobertura de urxencias. Hai que pensar que o PAC, hoxe por hoxe, soporta a cobertura de urxencias de Ribeira. Dentro de nada son vacacións de verán. Dentro de nada a poboación de Ribeira se converte no doble. 25.000 habitantes pasarán a ser uns 50.000. Polo que afirma que toda esta poboación pasará a estar mal atendida ás 24 horas do día. Non hai cobertura de noite dobrada en urxencias, só hai un profesional ou igual que as tardes. Unha poboación de 50.000 habitantes non pode estar só cuberta por un facultativo de urxencias. Exemplo é o que pasou aquí, fai nada, pois con feito lamentable que tivemos que presenciar co asasinato desta rapaza fai nada. Entón, igual xa non só temos que pensar na cobertura de día, senón na cobertura de noite. E apunta que cada vez hai máis perigosidade e violencia no municipio, o que incrementa o volume de traballo dos profesionais que cobren as noites. Cada vez os facultativos enfrentanse a situacións moito máis peliagudas e máis dificultosas para o seu exercicio día a día. O goberno municipal secundou esta concentración das médicas de Ribeira pola situación que están a vivir dende hai tempo e que xa denunciaran con anterioridade. A recortar o personal, a recortar a capacidade que ten o personal de pedir probas, o número de médicos, o número de sanitarios en xeral que temos disponibles, al final isto repercute, pois, no que de sempre, es decir, un aumento do número de baixas dos poucos que temos, saturación das listas de espera, saturación primeiro das listas de primaria e despois derivación ás listas de espera da secundaria ou da atención especializada, a pescadilla que morde a cola, non? Pasando as listas de espera, pois, de ser un xeito razonable de poder pedir de un día para outro, pois agora para o médico cabecera tens que pedir para 10 días ou 12 días ou 15. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública recolleu ás portas do Centro de Saúde reclamacións individuais de atrasos na atención. Os médicos de Ribeira corearon a unha súa voz a necesidade de ter unha sanidade pública de calidade.